Son Mario Obrero, poeta e orgulloso falante de galego, de Getafe, sí, o sur de Madrid. E non teño pais, nin mozo, nin sangue galega, pero se como pementos, como polvo, e bebo de calquera queimada, como non ia querer falar esta lingua. Como decía Celso Emiro Ferreiro, falo porque me peta, porque quero e dame a gaña. Eu aprendín a vosa lingua cun dicionario, da marca Vox. E se até Vox é capaz de aprenderche galego, como non vas querer falar? Máis de 600 millóns de persoas no mundo saben dicir te quiero, pero quérote. É unha declaración moito máis exclusiva. E por iso falo galego, porque un colo é moito máis cun regazo, e unha foliada é moitísimo máis cunha fiesta, porque grazas á lingua que mantiveron moitas persoas, malia a represión histórica do idioma, hoxe podemos anomear, sentir e transformar o mundo con máis verbas. Dúas que aprezo moito son daquela e ningures, porque naquella época, ou en ninguna parte, é moito esforzo cando tes dous termos tan ben acladiños. Xa vedes, se até un fonachincho como eu fala galego, como non o ides facer vos? Como non ides aproveitar o maior tesouro do país? Que está moi ben, o sopor en Fisterra e as praias da Mariña Lucense, pero, habendo lingua, que non quere gozala?